Ola a todos e a todas, hoxe imos ver a función convertir texto en columnas. Esta función se utiliza para separar o contido de unha cela en varias columnas, utilizando un criterio definido. É moi útil cando temos datos pegados nunha sola columna e queremos organizalos de maneira automática. Se suele utilizar, como no exemplo, para separar nomes e apelidos. Como se utiliza? Para separar datos, nos poñemos enriba da cela que contén os datos, nos vamos ao botón datos, texto en columnas, e aquí temos dúas opcións, ou delimitados ou de ancho fixo. Cal é a diferencia? Delimitados nos lo separa por comas, espacios, tabulacións, vale? Utiliza símbolos para separar esos datos. E de ancho fixo divide según posicións exactas de caracteres. Entonces vamos a poñer de ancho fixo, vale? E xa nos sai aquí como unha vista previa. Xa nos aparece, vale? A vista previa dos datos de como nos vai a facer esa separación. Vedes que nos vai a poñer o nome, o apelido, o provedor e a extensión. Lle damos a seguinte e aquí temos que poñer o destino, é dicir, donde vai a trasladar esos datos separados. Entonces, o primeiro dato que vai a trasladar é o nome, lle temos que poñer donde vai a ir ese primeiro dato trasladado, que neste caso é a cela D3. Lle damos a finalizar, aceptar e xa temos, vale, o noso texto convertido en columnas.